Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Maite Cancelo, de Suso Veiga e de Pepe Castro. Falamos xa da crise do ébola, hoxe houbo protestas entre eh, centros hospitalarios e centros de saúde eh, protagonizadas por profesionais sanitarios, tamén por cidadáns eh, pues, en contra da falta de medios e eh, da falta de información eh, pues, na crise para tratar esta, esta enfermidade. Hoxe coñecíamos que Teresa Romero, eh, a única persona neste momento que eh, quen de transmitilo o virus do, do ébola, ela está moi grave, pero está estable, empeza a xerar anticorpos, así que bueno, pues, hai certos motivos de, de esperanza. No plano político, o líder do PSOE cree que é o momento de que o presidente do goberno compareza no Congreso, que dé explicacións do que pasou nesta última semana e que pues, calme a os cidadáns, eh, pues, aportando eh, información, e como se fala moito de como se xestionou esta crise e da comunicación que houve con esta crise, pois vou empezar por Pepe, que para iso é xornalista sabe moito destas de eh, cuestións. É complicado, Pepe, moi complicado, xestionar que che toque unha crise deste tipo, isto é complicado para calquera goberno, eh en todo caso fixerose moitas cousas mal, non? Eh que que se podían ter feito manifestamente mellor. Tivés xe señal, algún sinal de mellora e crees que é o momento de que Rajoy, pues, compareza por exemplo no Congreso? Hombre, eu penso eh varias cousas, non? Que se me ocorren así a gota pronto. A primeira é que melloran ferma. Melloran enferma gracias ao tratamento de dos sueros, dos antivirales, e, bueno, hai unha leve esperanza de que saia adiante, e o gallá que, que saia adiante, primeiro por vendela, porque todos queremos que saia adiante, segundo, por vendo o país, porque sería un golpe tremendo para este país tamén, unha morte máis como consecuencia do ébola contaxiado aquí, porque os outros, os, as dúas persoas uh -huh. personas anteriores viñeron de África. Uh -huh. E iso que se contaxiara de dúas personas que trouxemos por razóns humanitarias e razonables de África, que se contagiara aquí é señal de que o goberno estaba espido completamente, que non tiña nada previsto, ou non tiña previsto os mecanismos suficientes para xestionar eh, esta situación e que non se contagiara esta enfermedade. O principio foi todo un desastre, un auténtico desastre. A política comunicativa do goberno, un auténtico descalabro que, en lugar de informar, o que fixe foi excitar os ánimos e este digamos eh confundir a propia opinión pública, non? Afortunadamente agora parece que se daron cuenta de que todo gabinete, todo goberno e toda empresa que se precie de tal, sobre todo unha empresa medianamente grande, ten que ter previsto unha situación de crisis para comunicarse cos seus clientes. Os clientes do goberno somos todos os españoles e o goberno ten a obriga de informar correctamente a través dos técnicos de cal é a situación en cada momento. De modo que eu creo que agora tomando mando a a vicepresidenta parece que tamén aparte de mellorar a enferma, mellora a xestión desta crisis que que bueno, esperemos que se resolva razonablemente. A ver, Maite, Suso, concordades ou tedes outra outra análise, a ver Maite? Bueno, eh penso que se pudo facer mellor. Evidentemente a comunicación non foi a mellor. É certo que a situación tamén é moi nova e non acontece só en España, estamos a ver tamén en Estados Unidos. E, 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 a, e, en xera, os países occidentais eh, os pillou cope un pouco cruzado a hora de como se pode afrontar unha posible crise destas características. Eso non quere dicir que non houbera protocolos máis menos depurados. E aínda cos mellores protocolos do mundo, e incluso aínda que houbera as mellores instalacións Eh, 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 ferramentas no para hacer frente a, un, a una crisis de este tipo. puede haber errores, uh -huh. Defecto, eh, eh, comparando digo la situación con estados unidos, donde también hay una contagiada, un personal uh -huh. sanitario, eh, con uno de los repatriados. en este centro, no también hubo un contagio. Eh, eh, al principio decimos porque estamos somos muy dados a, a auto ¿no? latigarnos a decir qué malo hacemos. Oíamos para Estados Unidos entra un señor por el aeropuerto se va a un, a un hospital Eddie eh, tenía febre, vengo de África occidental o sea donde está el foco de ébola, en el hospital lo primero que le dan es unos antibióticos o mandan para casa. Non hai control, non hai aislamento. No, no caso, non dos repatriados, sino o, o que entra por los sí. Hasta 4 días despois, siga topándose cada vez peor, chama, vai unha ambulancia normal ou leva a un hospital, e aí é cando eh, aplican o protocolo porque ven, analizan e ven que efectivamente ten ébola. Tambén hai un retraso na propia, eh, cando fan... lo que a, a limpieza, la limpieza ¿no? a desinfección de do, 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 do domicilios o eh, los alrededores. Ahí también hay un retraso en ese primer caso que entra de fuera. Claro, en el caso de la enfermera eh, en Estados Unidos se pone a las pilas sí, porque ya tenían uno, unos cerros más, previos. Más inmediatos. Y eh, aún así hay un contagio que o de enfermera que además están aún investigando. pero parece que que todo apunta que pode ser parecido que no caso no caso de España. Estamos a falar dos hospitais máis preparados ou máis preparado todo o mundo por lo que vin os expertos da Organización Mundial da Saúde, da Saúde e o que dicen que pode isto pode acontecer sempre. Uh -huh. Por eh, 20.000 eh, circunstancias, erros dun tipo de outro, eh ás veces os protocolos se elevan, eh son demasiado eh rígidos, ¿no? Eh tanta febre antes non se se as ao revés eh que non facía falta porque non sei que son, e os protocolos además hai que ter conta que son moi vivos e eh, que que van vanse alimentando en función da experiencia médica que está a acontecer a cada momento. Que dicir que que bueno, que hai erros, tamén hai erros nos Estados Unidos e eh, que e eh, que o importante é eh, vamos a reflexionar sobre o que facemos, o que facemos mal e tratar de mellorarlo de cara sobre todo un futuro de, caso, de cara a que non haxe máis contagios no, no país. A no Suso. Vamos a ver, eu vaya por diante o tamén que me sumo o desexo de que a, digamos, a nosa compatriota, a máis galega de, sí. de Baralla, Teresa, Saia con ben deste episodio gravísimo. Real, no, perdón, de Baralla. De de, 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 Teresa, de, Becerrea. De Becerrea. Pronto, no, no, no de, si pr pr <laughs> próximos, <laughs> pero... Sí, de sí. Becerrea eh, que saia con ben deste episodio gravísimo. Eh, eu, de todas maneiras, unha cousa é aceitar, como eu aceito que hai erros humanos sempre, aceitar, que eu tamén o aceito, que o risco cero non existe, non en ninguna actividade humana, por suposto, e outra cousa é eh, vamos, dar por todo o que pasou, ou a maior parte do que pasou. Por exemplo, eh, supoño que non estaba no protocolo a nefasta roda de prensa de Ana Mato Eh, no, no supoño que non supoño que, no, eu, suponho suponho que no cruza, está no non no no, no, no está no protocolo. No, no, eu que non está no protocolo. Outra cousa é eh eh unha sí, latigarnos dous no, no, eh pero non é Isto simplemente a, decir que a, o contaxio ben por lo que ven, hai no unha hai unha xestión eh, o sea, digo, en parte por la eh novidade, Sí, pero... Porque, se digo, incluso pero, en Estados Unidos houve unos erros que, que, que non son de comunicación, pero a veces son piores ¿no? no, que o que podemos ter eh, pero... aquí. Estados Unidos, do que eu coñozo ahora, e a minhas comparacións non me gustan de todas maneras neste último caso de contacto. o primero que se dice, rec... que se recoñece inmediatamente, é eh, que houve un fallo no protocolo. Eu estou esperando ainda que haxa alguén, ministra, Rajoy, Ou o o ínclito eh, conselleiro de Sanidade de Madrid. Mellor que non fale máis. Si, sí, no, no, es que no, es que non, mal, pero, no, es que, no, pero es que Pero claro. es que ese señor, pero es que sí. estaba no protocolo que con ese aire chulesco, eh no, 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 digamos no, claro. eh, culpabilice eh, a, a a Teresa do sucedido. Entón esa xente eh digamos, eu non sei cando vai dimitir ou cando vai ser cesada. Non sei, pero digamos eh mm. creo que non pode estar ni un minuto máis. E dito isto, uh -huh. hai que lembrar unha cosa. A min isto lembrame bastante, salvando as circunstancias, pasaron 12 anos o que pasou no Prestige. E o curioso é que algúns dos protagonistas do Prestige, por exemplo, don Mariano Rajoy, sigue aquí, o sea, sigue, en este caso, con un posto máis relevante, porque daquele era ministro Aznar, e agora é o presidente do goberno. Por non falar do director actual da, da Guardia Civil, que non ten moito que ver no do Ébola, pero que era tamén Arsenio Fernández de Mesa. Pero que decir, que aquela experiencia debeulle servir para aprender, por exemplo, para aprender como se gestiona unha situación crítica, como se debe informar a xente. No Prestige vimos varias cosas e aquí e aquí agora estánse repetindo os mesmos erros. E, e, e remato, pódense traer, e eu estou de acordo que se traiga por razóns humanitarias a unhas persoas, pero cando se trae alguén hai que ter eh, ben asegurado que hai un dispositivo engrasado, preparado para cuidalos. E non se pode facer con absoluta frivolidade ou a típica impro, improvisación española, moi española, sí, pero a típica improvisación. E este é un asunto que o día de hoxe sigue sin estar analizado eh, debidamente. E, desde logo, eh, bueno, podemos seguir así, pero non era inevitábel que pasara o que pasou para nada pero e os ver... profesionais que hai na sanidade son de primidísimo nivel eso non no lo dubida ninguén. os recursos humanos e mesmo materiais que hai a pesar dos recortes e aí tamén influiu no, no sistema sanitario público son vos incluso algúns mellores que Estados Unidos pero o que o que falla aquí e a organización deses dispositivos, deses recursos humanos, os responsables que están tomando decisións arriba. isto que falla. Foi, foi... Todos, todo rapidamente. Sí, eh? sí. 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 Fallou todo, absolutamente todo. Pero eu dicía antes que os gobernos de España non están acostumbrados a ter un gabinete de crisis, que crisis hai nas. Eu estou agora a ti, nombraches o Prestige, pero acordado do JAC 42, do 11M, do de... Tren Albia, do accidente de Espaner, que era con outro goberno, non era con PP. Uh -huh. E todos os gobernos fallaron e fracasaron, porque en lugar de comunicar a opinión pública que estaba ocurrindo, isto é o que pasou, estas son as consecuencias uh -huh. e vamos a arreglarlo desta forma, en lugar de iso, manipularon a información moitas veces e outras veces non informaron. E cando ti non informas, o que estás dando, Paulo, é o rumor. E a mala eh, non noticia, o, o rumor nefasto que crea unha, unha sensación de histeria colectiva. Acordadevos do Casón. Sí. O, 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 casón cando, sí. cando os vidós andoveron paseando por Galicia adiante e a xente angustiada co que podría pasar, sí, non iba a pasar nada. Bueno, pois pues falta exclusivamente de información. Eu, repito, afortunadamente, agora o goberno veu se cuenta e, hombre, a, a, a vicepresidenta tomou un pouco as riendas e, sobre todo, informan os técnicos, que son os que teñen que, te que informar, os políticos que se queden detrás organizando a situación e dando medios aos técnicos e aos médicos para que os médicos curen aos enfermos e eviten que haxa máis contagios, e os técnicos, os mesmos médicos, informen. No, eu comecei dicindo que evidentemente houbo moitos erros eh, neste tema, e sobre todo no tema da comunicación. O tema do señor de Madrid é que se prefiron ni nombrarlo. Eh, posiblemente no creo que tarde mucho, en no sé si dimitirá o en fesalo. Pero también es cierto, aunque en medio de la crisis e tampoco es que... muy convinto andar cambiando personas, eh, sino esperar a que la cosa se normalice y e luego ahí puedes hacer las eh, actuaciones políticas. En este momento, en un momento de crisis, cuando pasa crisis, cuando aún ten que reflexionar y e adoptar las medidas de carácter político que se tenían que adoptar. Pero sí que hubo errores, exactamente. Eso, Que, que todo eso conflúa a, a un contagio. que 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 non é o que aínda eh, podemos eh, falar, non? Eh penso que mm, non ten nada que ver. E os profesionais, evidente, eh, que, que vamos falar eh persoas vol, voluntarias que coñecen os riscos, están aí a traballar día a día e que siguen traballando, eh, son eh, o, o primeiro que que por sim, sempre arriba da mesa. Mm -hmm. Hai outro fío de reflexión que nos levaría máis tempo e só deixo apuntado. Hai agora 40 anos Eh, constatouse a existencia do ébola. Hai 40 anos. É. En África. É. E o que é, é, inaudito, é, revelador e indignante, para min polo menos, é. é que como era en África, 40 anos despois non existen iso... eh, non existen investigacións médicas, farmacéuticas para atopar reform... fármacos ou fórmulas é. de curación. E agora, cando chega o virus ao ocidente, o seña que casi nos vamos ter que alegrar, triste sí. alegría, por certo, sí. agora, cando chega o occidente e nos chega o pé da casa, sí, agora sí. empezamos a decir, hai que tomarse o ébola en serio. Déxame, estou Como plenamente sea. de acordo contigo, pero díxame que te corrixe con un apunte. Non é que non tiveran descobertos os antivirales claro. ou a, os medicamentos correspondentes, eu creo que sí que os tiñan descobertos, o que pasa é que África no non me, podía pagalos. Non é negocio. No. E o occidente non chegara. Mira, había unha viñeta del roto, que saiu o día seguinte ou dous sí, días despois, sí. que era un negro pensando frente ao mundo, que dizia, os olvidastes de África, pero África non se olvidou de vosotros. Somos vulnerables. E agora empeza seguramente o gran negocio do ébola en o accidente, con estas multinacionales da, da farmacia, que seguramente, o gallá, saquen un medicamento, e que se xa caro, habrá que pagalo, para curar sí. estes contagios que van a chegar, porque hoxe non se poden poñer fronteras a un virus. Podes poñer fronteras eh unha valla en Ceuta me lítera per cubrir, no é máis fácil, é claro, máis claro, digamos, bunkerizarse, no había pero a meibilidade que hai agora. No. Bueno, moi interesante a reflexión que facedes e que nos daría para máis, pero se vos parece roubo os últimos minutos da tertulia para falar das tarxetas opacas de Caja Madrid, limos esta fin de semana moitísimas informacións sobre os gastos que fixeron pois pues, eses ex directivos, ex conselleiros da da entidade, pois pues, en viaxes de luxo, en restaurantes, en en spas, en en tendas mmm, carísimas, eh, bueno, mesmo retiradas de efectivo nos caixeiros, en fin, bueno, todos pudestes ler o que se publicaba pues, eh, estes días. Bueno, dicen os partidos políticos que están tamén indignados e que tomarán medidas, e hoxe dicían tamén Carlos Floriano dentro do Partido Popular que están en plena investigación, que alevarán ata as últimas consecuencias, que non descartan exclusións mesmo a de Rodrigo Rato e, bueno, cousas parecidas dentro do Partido Socialista, eh, porque nesto, como apuntábamos antes aquí, antes de comenzar a Tatulia, Están todos, non? Casi todos, todos, ¿no? casi un de, todos, un case todos. Os que estaban no consello, os, estaba, os que estaban, Man, no os que estaban os que estaban non? Sí. Bueno, pídavos unha reflexión sobre esta cuestión que me declaraba indignada e supoño que de tamén, non? O que queira, a ver su son. Si, sí, non, ese povo roubaron non, roubar deixa a palabra roubar para os estes protagonistas. Aquí non roubas ningún minuto de tertulia, que Dedicas, dedicas un minuto de tertulia a este, a este episodio obsceno. Estamos ante unha obscenidade total e absoluta. Eu, vamos, non sei, eu creo que este episodio xunto co de Jordi Puyol e o de Fernández Villa, dirigente do Soma UGT, para min, eh, por así decirlo, son un punto de aparte, un salto cualitativo nos episodios de corrupción. Isto eh, é, é moi grave, pero moi, moi grave, porque estamos ante persoas, bueno, no caso de, de Banque e Caixa Madrid, Estamos ante persoas efectivamente de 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 Partido Popular, Partido Socialista, Izquierda Unida, Uxete, Comissos Obreros e organizacións empresariais, hasta o xefe da Casa do Rei estaba involucrado. Isto é, isto é gravísimo, digamos, hai unha transversalidade preocupante. Por que esta xente durante tanto tempo fixo isto, que obviamente o fixo eh porque Miguel Blesa eh, era eh, digamos, deulles eh, a posibilidade de, de utilizar discrecionalmente para blindarse él o frente de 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 Caja Madrid I e logo de Bankia, pero como fixeron durante tanto tempo isto? Porque bueno, había eh, a facenda pública, según un comentario dun periodista, unha información dun periodista tan acreditado como Íñigo de Barrón, periodista de información económica de El País, persona que eu coñezo me páreseme do máis riguroso que hai informando, según Íñigo de Barrón, a facenda pública sabía. Sabía. Sabía e non actuou, non seguiu investigando. Para mí o que me parece grave, gravísimo é esto, aparte do que ti citabas dos luxos asiáticos, dos viños, das viaxes, dos masaxes, de todas estas historias, que foron 15 millóns, 15 millóns e algo de, de euros, o que me parece grave é que o señor Blesa, posto polo señor Adnar, o que lle chamaba personaxe respetabilísimo cando había algún artículo de prensa, contaba un periodista, que aznar que dixera que, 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 que te estás equivocando con lo que dices de beleza, que es personaje honorabilísimo. Bueno, anéotas a parte. Amigo, que me parece gravísimo é que este señor comprara vontades, as vontades dos conselleiros e as adeseos dos directivos para que miraran para outro lado ante unha xestión nefasta que costou o erario público 24 millóns de euros. Os 15 millóns de euros das tarxetas son unha indecencia escandalosa, pero é unha aneio ten unha botiña de auga no océano de 24.000 millóns de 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 euros, de euros, non? E, realmente esta é a gravedade da da situación, que o sistema amparara toda esta situación con ca xente máis guapa e máis eso de de Madrid, non? A ver, Maite. Eh, non, eh, que ademais é o tema é que son máis de 80 persoas son os conselleiros, non só directivos, porque todos os conselleiros que, aparte de haber de todos os petos políticos, todo, sindicais, empresariais, tamén había de distintas profesións, profesores de universidade, políticos de profesión, eh, non sei, mm, todo o ámbito, sí, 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 funcionarios, chef, de facenda, de facenda. funcionarios, xefe de gabinete, entón, Isto que, que leva, eles eh, que, que, que fan coa tarxeta, eh, gasto de representación, isto ah, é un sobre solo, levo os cartos pa casa ou compro o que me apetece sen ter que justificar eh, por encima sobre soldo que non cotiza a facenda pero a mi que me preocupa é que son, son todos O sea, non hai ninguén que dixera que non utilizara é un, no, no, un obo, no, renuncio a tarxeta. ao final eh, un pensa na sociedade na que vive vendo casos como este e a o que me preocupa é a sociedade na que estamos non son os casos concretos de corrupción política ou neste caso penso que que si xente que nos governa, pois pues estamos perdidos. Que nos governa, ¿no? que nos dá clase, multitud de cousas. E Eleccións, que nos dan leccións. Exactamente, alguns eleccións, exactamente falando de de, de de comportamento cívico e moral na sí. sociedade. Entonces, é una, a mía preocupación é enorme, pero xa o sea, digo, porque digo, máis 80 persoas, 10 anos, é que é, eh, son unos datos moi alarmantes. Dice, había, dous había dos economistas que tú conocerás, sí, ou sí. tú tamén, Pepe, sí. Alberto Recarte e Juan, sí, Juan Iranzo, que, daban sí, prédica, que daban prédicas eh, en favor do, do tribunales. liberalismo económico. Sí, eh, decían que o gasto público que era inasumible, que era unha vergonza, que había bueno, que restringirlo. no sería que bastante esquerroso, ¿no? No, Juan Iranzo. Juan Iranzo, sí. Alberto Recarte, era un de. Sí, último cargo que tenía de conselleiro de... Red Eléctrica, de me red parece. El, sí, sí, el, pero o de grave esto. de esto... Que, sí. esa xente predicaba, unha cousa e facía outra. Era xusto unha hipocresía claro, a, doble, claro. a, doble, a, doble moral e institucionalizada. El, el Díaz Ferran, non vos acordades, que hai que traballar máis e a cobrar sí, menos, sí, que era o sí, que decía él, sí. cando era presidente da Arturo o no. Fernández tamén. Arturo, bueno, Arturo Fernández, pero... Arturo Fernández é eh, a versión empresarial De Ana Mato e do conselleiro eh, Javier Rodríguez de de, de, Madrid, de, eh, de, de da uh -huh. Comunidade de Madrid. É uh -huh. a mesma versión a nivel empresarial, decir, unha auténtica vergoña que unha institución como a patronal teña aí, uh -huh. porque ademais non é a primeira vez que este tío, este señor é motivo de de escándalo, non? Eh, uh -huh. uh -huh. completamente lamentable Eu queria un apunte solo. Pois pues veña, que estamos rematando eh o mesmo día, uh -huh. o mismo día que saiu a semana pasada a sentencia condenando inhabilitando a Elpidio Silva, que debeu ser un chapuzas se instruindo a causa de, de, de Blesa, e es eh, o mellor seguramente merecía con ele, e hai que acatar a sentencia. Non? Pero ese mesmo día, viña no mismo periódico, na mesma página, que o señor Blesa fixérase con, non sei sé si se era un millón, non quero mentir, creo que era un millón de euros en créditos, sin avales, nin garantías, de, da entidade que ele estaba presidindo. A parte, do relato pormenorizado de todas as orgías e de todas as historias nas que ele participara 14. autoconcedeus un préstamo autoconcedeus, autoconcedeus un préstamo sin garantía bueno, o asunto é es, se eh, estamos eh, na primeira dunha serie de informacións escandalosas que podan afectar outras entidades isto xa o veremos, eh? pero bueno, é algo que se nos supoño que tamén a vos se, se pasa sí. pola cabeza, non? o que si é é que, é que se vayan descubrindo sabendo todas estas cousas gracias non aos partidos políticos, curiosamente, sino aos medios de comunicación. Porque os partidos políticos e sindicatos, indirectamente, algúns deles, polo menos, está escrito, cobraban desa tarxeta B. Porque os que cobraban e iban aos caixeiros, aportaban, ou os que iban ás asambleas, aportaban recursos aos partidos. De modo que a implicación tamén é, por ese lado. eu eu creo que hai eh, algúns partidos eh, dos dos afectados están reaccionando con diligencia, pero hai algún, por exemplo, como o Partido Popular que está reaccionando, ah, "Bueno, vou abrir expedientes". Se sí. si ao mesmo tempo que estás abrindo expedientes, estás dicindo que son prácticas rexeitáveis pois pon foro do partido claro, claro. temporalmente suspendo de, de militancia o señor Rato, por exemplo. Si eles non se van pero que vian irse. Algún algún persoeiro si sí, que foi destes eh, días eh, apartado, afastado do seu cargo, eh. Do cargo, pero digo da militancia no Partido Popular, que isto eh, mm -hmm. hai que Porque chegar aí. Do no cargo, o sea, pero, mm -hmm. pero por lo, por lo menos una persoa que está agora mesmo con un cargo público e que está envolto nesta en rede queda fora no, eh, e que, que, eh, que, eh, que é pouco que, para que é máis importante é que o tema da militancia de rato. Aparte que <laughs> que, devol, que devolverán o diñeiro porque <laughs> a persoa que me está xestionando os pues 24.000 millóns que nos costou sí. o rescate de de Bankia xa non nos vimos recuperaron todavía é que outros os espectadores pensen que os estamos pagando en forma de recortes en sanidade, en educación, en infraestructuras en inversións públicas e, consecuentemente, máis paro. Este é como estamos pagándonos o, o canon de 24.000 millóns de euros. De, de, euros. Bueno, pues pois toca rematar así, que non é edificante pero é o que toca, non? E así están, e así están as cousas. Bueno, grazas aos tres a Suso, a Pepe e a Maite, un placer de verdade tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos. Mañá volvemos ahora de sempre para analizar como facemos sempre as noticias que deixa a xornada. Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.